cara. Ai. Como xa che dixen moitas veces, Mumu, son a xirafa máis bonitiña que hai nesta zona toda. Como xa che dixen moitas veces, Rita, é a única xirafa, por iso é a máis bonitiña. Estou notando envexa nas túas palabras e xa sabes que a envexa é unha cousa moi fea. Aquí a única fea és ti. Como que son fea eu? Para que o saibas, son a máis linda do universo. Era che boa, aquí a máis linda son eu. Ten que haber un xeito de sabermos cal das dúas é a máis guapa. Preguntámoslle aos nosos amigos e que eles o decidan. Olga, podes nos axudar un momentiño? Pois claro que foi. Temos que decidir cal das dúas é a máis guapa e queremos que ti nos digas que engaña. Pero iso é unha parvada. Só de as dúas, non vos podo comparar. Xa escoitaches, Mumu. Son eu a máis guapa do mundo. Nin sequera Olga o pode negar. Eu non dixen tal, Rita. As dúas sodes moi guapas e voto polas dúas. Rita, ao mellor Olga leva razón e as dúas somos tan guapas que ninguén é quen de decidir cal das dúas gaña nun concurso de beleza. Iso aínda está por ver. Rita non para de dicir seguido que ela é a máis guapa, pero eu penso que cada unha é guapa ao seu xeito. Non lle fagas caso, Mumu, xa lle pasará. Adeus! Hai que ver que flor tan bonita. E esa árbore, que follaxe tan verde. Hola, Milo, a que andas? Tiro fotos das cousas máis bonitas do xardín. E logo por que non me fas unha a min? Rita, que dixen as cousas máis bonitas. Veña, Milo, non sexa repugnante. Anda, tírame unha foto. Non podo, Rita, estou moi ocupada e non podo estragar o tempo porque teño que entregar as fotos no diario do Val. Pero logo estásme dicindo que esas fotos van saír no diario do Val. Van? Pois teño que saír como sexa. Deixa que te axude. Perdoa, Rita, pero teño unha morea de traballo. Xa, pois igual non o das feito. Por favor, Rita, aparta, estásme estorbando. Non sei de que me falas, Milo. Estou aquí tan pancha a admirar a natureza. Veña, por favor. Rita! Déixame tirar as fotos tranquilo. Que vexo! Milo anda a quitarlle fotos a Rita. Eu teño que sair nesas fotos. E a bufé que vou conseguir. Vas ver ti o guapísima que saes. Ai! Vouche aprender eu o que é levar un flash en toda a cara. Grazas a estas dúas vou facer as mellores fotos do ano. Como te atreves a facer isto?
Xa verás cando te colla. E como pretendes collerme se é a xirafa máis lenta do mundo? Vas ver agora. Deronme un premio ás mellores fotos. Querédelas ver? Eu quero ver o guapa que saín. Seguro que saín eu moito máis guapa. A esta tituleina Toliñas polas flores. A esta flores no vento. E esta non ten título.